Cedíame una ermida de San Simón, cercaron-me as ondas que grandes son. Eu atendendo meu amigo, eu atendendo meu amigo. Non sei se a unha ou as dous, xa non sei moi ben. E cando cheguei ali a casa estaba Vicente, parece que estaba nas escaleiras, entonces claro, xa me deu un gana preta e me empezou a chorar, e me dixo, xa está, xa todo rematou, xa deixou de sufrir para sempre. E xa o vin ali como estaba, morto. E a verdade é que non me impresionou. Era el. A pesar de todo o cancro, non sabes que sempre te deixa mal e... Non, estaba pacífico, estaba... Non me impresionou. A verdade é que outros cadáveres que vin, sí, pero el non. E foi todo moi triste, moi triste. Os camiños de Dios que son misteriosos. Pois pediume aquela noite que quedara a dormir con el ali. E pois xa empezou a sentirse mal, era tarde, xa sobre as 11 ou así, e xa entrou prácticamente en coma, e entre unha relixiosa que estaba cuidando a súa nai e máis a el tamén, unha sierva de María, e máis eu, pois axudámola a pasar desta vida a outra vida, non? Todo foi deprisa porque dixo a miña irmán, tedes que ir, Vicente e ti, á funeraria para elixir a caixa. Querían que fose con un cristaliño desos que teñen, non sabes, arriba para ver, porque como o revistieron de crego todo, máis que nada non sabes a xente que quería ver a seu crego e todos os parroquianos e todo, e o revistieron todo de sacerdote e quedou así moi postiño ali hasta que foi o enterro. Había moita xente, pero el xa sabes que non quería, porque el xa dixo que non quería ni flores, ni xente, ni nada, o único que quería era que a bandeira galega e os gaiteiros, era o que quería. Pero el sempre decía que quería que a terra galega, cando chegase o día da súa morte, que tuviese cubierto o seu corpo con a terra galega. Pero claro, como o nicho de a nosa familia está no alto, pois eso non se pudo cumplir. A morte de Moncho foi unha proba máis do que representaba e do seu carácter. Miramos asombrados ali no cemiterio como toda a xente que había non era somentes xente que estaba moi unida a él ideolóxicamente, sino xente de todos os cores, xente de dereitas, xente incluso de sectores bastante fundamentalistas da Iglesia, como podo falar do Opus Dei, que ese día estaban ali emocionados no enterro de Moncho. Hai unha anécdota de un dos homes que non coñecía a Moncho, coñeceuno cando estuvo no hospital. Este home non coñecía a súa trayectoria, coñeceuno ali, na cama de al lado. Cando Moncho volveu para casa, perdeu a pista, e cando Moncho morreu, estaba ali tamén no cemiterio, e non somente eso, sino que hoxe, 10 anos despois da súa morte, a todos cantos actos a Irmandade organiza, este home é o primeiro que está ali aportando o seu apoio e sempre nos dixo que calquer cousa que quixéramos para facer a favor de Moncho, que estaba ao noso lado. Foi un momento, bueno, pues quizá dos poucos que eu, a verdad, chorei na miña vida, porque, bueno, a relación que mantivemos en esos 8 anos que coincidimos na corporación, sobre todo nos 4 primeiros, pois a verdade é que xa era unha relación máis de amistade que de concelleiros, non? Realmente, xa digo, a miña relación con el foi bastante grande e, por lo tanto, pois o enterro foi realmente un acto que se esperaba, porque sabíase que iba a morrer, eu lo sabía.
como se concienciou de que estaba coa enfermedade tocado de morte xa. E díxome, pois un día, cenando na casa da miña nai, cando el dixo que a ver si na próxima visita médica, que era dentro dun mes ou así, se xa lle daban a alta para reincorporarse á parroquia e ás clases do instituto en As Pontes. E entonces, pois as irmãs dixeron, bueno, pois ao mellor sí, pero el douse de conta de que por debaixo da mesa unha dáballe coa perna a outra. E dixo, ui, o que eu teño, desta xa non saio. Que foi cando empezou a escribir, non? O libro ese que despois me deixou a min en herdanza. Ni un nai, ni me encontro mal. Monchiño, como estás? Ben. E o pobriño se retorcía. Se retorcía, pero nunca unha palabra de desánimo, unha palabra... Porque a veces eu penso que ao mellor cunha enfermedade xa estás farto, non? E te ten que salir, decir, non podo máis, que asco de vida, que... Jamás. E que me pediu que lle levara outra libreta para o que estaba escribindo, as súas reflexións. Alguna vez dixe, que escribes aí? Nada, non o mires, xa o mirarás cando eu morra, que escribo para deixaxo a ti. E eu leveille dúas. E cando as colleu, dixeme, pero ti pensas que vou ter tempo para escribir dúas libretas? Isto se acaba antes. E acertou que así foi. Moncho non deixou de traballar en ningún momento. Aí está, como exemplo delo, o libro que nos deixou. Moncho seguiu coa mesma forza a nivel mental, posto que a nivel físico íbase apagando, pero coa mesma forza mental que tuvo sempre. Moita xente creente, ao traverso do libro, admitiu o gran exemplo que deu Moncho. Eu non comparto, non moito, senón nada, unha certa imaxe de Moncho que se deu nos últimos anos e que está moi baseada nos tempos de doenza, no seu diario de enfermidade, e que o apresenta, que lle dá un certo ton místico que eu nunca lle vin. A visión que hai aparece das cousas tamén hai que situala moito no contexto, non? Dun home, bueno, que eu creo que naquel momento que se sentía tamén bastante políticamente traizoado, pois obrigado a renunciar a cousas nas que el seguiría estando, seguramente, e sabendo que lle quedaba pouco tempo de vida. Contra eles, Diviso nos ataque, su arriba contra eles, Diviso desataque, ole, contarnos todo, moi forte ese baludo, unha llama menos non podo, dando pulos a rebelión que chama, a loita por un fin, a rebelión que chama, a loita por fin, loitar igual ti, que caes no camiño, polas noches tu reito, lembranzas a los niños, e aquí está noso berro, que vai contra asesino, e aquí está noso berro. As encrobas foi a loita, a oposición de todo un pobo a unha política, unha vez máis, de unha empresa que quería esquilmar a nosa terra. Moncho Valcarce, coñecido como cura das encrobas, aínda que nunca foi o crego das encrobas, el era o crego de Sésamo. Deuselle este nome de cura das encrobas porque foi home que estuvo ali sempre loitando ao carón deles, estuvo absolutamente en todas as movilizacións que houbo. Está noso puño, a loitaba por vos unha nova semente que agora está nacendo, xa da fondo da terra berrando cara vento, que a nosa terra nosa non o dude ninguén, que a nosa terra nosa non o dude ninguén, eu loitarei por ti, que caes no camiño, por as nosas tu reito, lembranzas e los niños, e aquí está noso perro, que vai contra asesino, e aquí está noso perro, que vai contra asesino, eu loitarei por ti, que caes no camiño, por as nosas tu reito, lembranzas e los niños, e aquí está noso perro, a loitar. Ese foi o primeiro tema, a primeira loita que houve ali. Ali houve varias reivindicacións. En un principio era
que houbera un traslado de poboación. Isto se negociou durante moito tempo con a empresa e non houbo acordo de ningún tipo. Mais adiante, en efecto, a empresa buscou outros terreos, se chegou, posto que houbo movilizacións moi grandes, pero estos terreos que a empresa ofrecía indudablemente non daban garantías de ningún tipo aos veciños do lugar. Entón foi cando se empezou xa a reclamar unhas indemnizacións xustas que aos labregos lles compensar económicamente. Esta foi a gran loita, conseguiuse casi todo o que os labregos reclamaban e detrás desa loita indudablemente estaba Comisións Labregas e, sobre todo, estaba liderando toda esa loita Moncho Valcarce. Sufriu cadea, detencións, multas por toda esa loita. Moncho, da loita antifascista, vinculaba moito máis a liberación do home, non? E todo o que fora loitar pola liberación do home valíalle como instrumento. Entón, pois, aquí houve un acontecimento que eu penso que non modificou o pensamento de Moncho, pero sí empuxouno a loita máis activa desde o punto de vista da loita antifascista política, que foi o de Betanzos. Nos fomos a unhas reunións a Betanzos e ali nos detuveron. A nós nos invitaron a unha asamblea nun monte en Betanzos e ao principio dudamos moito porque non conocíamos quen nos invitara e ademais nos pasaron un periódico que se chamaba Mundo Obrero Rojo, asinado por un tal Partido Comunista de España Internacional, o cual era sospeitoso. E Moncho chegou a plantexar que aquilo era policía, que aquilo era policía político-social e que era unha encerrona, pero ao final decidimos ir igual. Entón, isto eran as famosas asambleas democráticas que facía a esquerda estatal, que tiña moito que ver tamén ca NPG, que non fora o mismo, a NPG tiña o mismo plantexamento da Asamblea Democrática, popular, de base, e daí saiu, pois, unha permanente. Esta permanente decidíramos vernos nun bar en Betanzos aos 15 días, discutimos de que cales eran os obxectivos, cal era a maneira de constituirse a Asamblea Democrática esta, e se sacou un documento que falaba de Euskadi. E, curiosamente, no fondo de todo, había unha parella que estaba cariñando, e nos entendimos que era unha parella de mozos, sin máis, pero o mozo era da Policía Armada. Entón, o que fixo foi salir, chamar por teléfono a Guardia Civil de Betanzos. Chega a Guardia Civil, nos detén, e porque como comandante de puesto, que non sei se era un cabo segundo, me parece, pois isto intuyo eu, que ele entendeu que era un elemento importantísimo para o seu ascenso, porque pillara unha célula de ETA. E entón, aos 3 días e 3 noites de estar en Betanzos, nos mandaron para a comisaría en Coruña. Ali votamos outros 3 días, até que chegou un especialista de Madrid, un especialista na loita antiterrorista, se encontrou ese nome, non, isto non ten nada que ver nin con ETA, nada, isto era un grupo de xente antifranquista e tamén nos meteron, fomos para a cárcel. Eu teño entendido que estaban, porque el non se recataba de nada, el falaba, estaban ali nunha especie de bar ou cafetería, non era, estaban falando, non? E detrás deles creo que estaban os policías secretos, escoitando toda a conversa, que sabe Deus o que estaban falando, non? Facendo plásicos. Entonces, claro, cando se levantan para marchar, se levantan os policías, facían así porque tiñan unha insignia, verdad, naquele entonces, debaixo da solapa. Entonces levantaron eles, entonces os policías tamén, fixeron así, policía secreta, quedan todos detenidos. E ya los llevaron detenidos a toda la panda. Bueno, Moncho, o primeiro que fixo foi intentar asumir el todo, dicir que era responsable de todo, pero, bueno, a policía non tragou con eso, non? Nos sótanos da comisaría de Coruña, o que te desquiciaba, o que te alteraba, era o ascensor. Porque aí de vez en cando sentías un ascensor que baixaba, subía alguén e subía para o último piso, que é onde estaba a brigada político-social, que era que te interrogaba e a que te daba caña, non? E leña. E había xente que se caera pola ventana, que era todo mentira, que atiraba a propia policía e a mataba. Entón, acórdome que tiñamos unha colchoneta
mugrienta, e Moncho que fixo? Pois arrancar cachos de goma espuma e poñela nos ouvidos para evitar o ruido do ascensor. E que conste que tamén, por ser cura, había policía político-social que se ensañaba máis, non? Porque non entendía, os que eran máis adictos ideolóxicamente ao movimento, o que non podían entender como un cura andaba metido en movimentos deste tipo, entón eran os que máis se ensañaban, non? Que ocorriu no último piso? Pois non se sabe. Eu sei o que pasou en Betanzos, por exemplo, que en Betanzos, pois a Moruzábal lle pegaran cunha goma de butano das cociñas de butano. E acórdome que o Muruzábal se mosqueou todo e se virou e dixo que ao día seguinte paraba Astano e efectivamente así foi. A Moncho, pois en Betanzos, houve primeiro unha especie de respeto por ser crego, e despois como os demais, cos mosquetos nos pés. O sea, hai que ter en conta que había unha compañera que despois abortou e eu penso que foi froito das palizas en Betanzos, pero bueno, foron desas características, non penso que a Moncho lle dera máis cos demais. Para miña nai foi moi duro, Era una señora en todos los sentidos de la palabra, que nunca en la vida, ¿no sabes? Era a clásica señorita que había sido educada naqueles tempos, non sabes? Para eso, para, como dicía eu, para tocar o piano e para casar e para todo, no? O sea, era unha señora en todos os aspectos e sempre, a miña irmán sempre iba con ela ali a cadea a ver a seu fillo. Eso para ela tuvo que ser moi, moi duro, Tan duro que o director da prisión lle dixo, fíjese, se lo debió de notar, que dixo, lle vou a poner un día especial de visita para que poda ver a seu fillo con toda a tranquilidade do mundo. A xente asimilaba o cárcere con ladrós. Non entendía que a xente fora ao cárcere por ideas, sobre todo no mundo rural. O sea, hai que ter en conta que estamos nunha sociedade moi oscura, moi gris, de moi pouca información, e entón facer folga de misas representa moito, moitísimo. Moncho xa estaba moi vencellado a todo o que era o movimento nacionalista popular, non? Sin estar organizado, sin estar estruturado aí. Baldallo foi outra loita liderada por Moncho Valcárcel. Debeu ser polo mes de abril do ano 77. Foi a segunda loita moi dura, moi violenta, e a diferencia das encrobas foi unha loita que realmente puido haber mortos, sobre todo o día da toma da Marisma, donde a Guardia Civil actuou con unha dureza, unha contundencia e unha violencia fora de todos os límites, chegando a utilizar fuego real das ametralladoras. Cando imagino que sida no mesmo sol te ma mostras y eres a estrela que brilla y eres o vento que zoa. Si cantan esti que cantas, si lloran esti que lloras, y eso murmurio do río, y esa noite, y esa aurora. En todo estás e ties todo, pra min e en min mesma moras, nin me deixarás ti nunca, sombra que sempre me asombras, nin me deixarás ti nunca, sombra que sempre me asombras.
cantan esti que choras e eso marmurio do río e esa noite e esa aurora. A terceira loita importante tamén, que todo se produciu prácticamente na mesma época, foi a instalación, o intento de instalación dunha central nuclear que foi en Xove. Compre destacarse cadra en estes momentos que unha vez máis, e estamos no ano 2002, volven a sonar voces por aí adiante falando da posibilidade de instalar unha nova central nuclear. Non sei o que avanzamos, posto que se depois de 20 e tantos anos, despois desa loita que tuvemos que emprender para que non se montara unha central nuclear, seguimos a estas alturas a falar de intentar montar outra central nuclear, pois bueno, eso é o avance tamén da sociedade e sobre todo a nivel político dos políticos que temos en este país. Xove se tamén, igual que ocurrira nas Encrobas, igual que ocurriu en Baldallo, conseguiuse paralizar a obra, a instalación desa central nuclear que non tiña ningún sentido que se instalara en Galicia e moito menos en aquela zona, conseguiuse paralizar e foi outro exemplo de resposta popular e foi, sobre todo, outro exemplo de liderazgo de unha persona, de un personaxe histórico como foi Moncho Valcarce. Eu creo que Moncho nunca aceitou realmente ese papel de líder e que ademais o papel de líder é contraditorio con todo o que el pensaba, non? Porque el en moitas das loitas nas que participaba, quería facelo en pé de igualdade ca xente que estaba afectada, se se trataba da loita contra a cuota láctea ou contra a cuota empresarial, ou se se trataba de o que fixo sendo concelleiro, non? Ele practicaba un estilo de política que eu creo que ten moi pouco que ver co que se practica agora. Moncho é un persoaxe, eu creo que é irrepetible, non? Bueno, pois no ano 83, cando non había un goberno de maioría, fixemos un pacto de goberno, un pacto verbal que exactamente eu creo que o fixemos en 10 minutos, pacto que nunca se escribiu e que se cumpliu ao 100% do que faláramos en esos 10 minutos, pois unha das propostas que fixéramos fora que fora teniente alcalde, polo propio grupo do BNG que le propuxeran a él, e porque ademais, bueno, pois era o primeiro na lista. Ainda que el, digamos que o feito de ser teniente alcalde ou non serlo, de estar na comisión de goberno non, o que lle importaba é que se fixeran cousas, non? E sobre todo, pois, en aspectos que le entraba moito, como eran os aspectos educativos, ou en aspectos sociales, culturales. E sempre penso que Moncho agora seguramente non sería capaz, non, de participar no traballo político tal como se está facendo, porque el como concelleiro, se había un problema de falta de profesorado ou de orzamentos nun colexio, nunha escola, o que facía era plantarse cos pais na delegación, non? Ele interesaba moito máis o contacto directo coa xente, el non ter unhas ataduras, digamos, con los cargos ni con las institucións, era un pouco certamente ácrata, non? El non actuaba como representante, sempre non se consideraba portavoz ou voceiro dos demais, era un máis que simplemente tiraba de persoas que non estaban afeitas a falar en voz alta. Nos 8 anos que estuvemos xuntos na corporación nunca tuvemos problemas serios, podíamos tener discrepancias puntuais en forma de actuar, pero creo que se superaba precisamente porque había moitísimo diálogo, non? Nunha época a presenza do Bloque, así en concreto do nacionalismo en xeral, no Concello estaba completamente vinculada a que Moncho estivese ou non estivese, clarísimamente, non? Era a referencia así fundamental para toda a xente. Hoxe recordan con moito cariño en Culleredo toda a laboura en aquela época que fixo Moncho. E foi unha laboura importante
porque eran as primeiras etapas da democracia e había unha escasez total e absoluta de participación ciudadana a nivel de actividades culturales. Compre decir que tamén tuvo consecuencias para él, posto que iso foi un enfrentamento coa xerarquía da Iglesia. Houve un momento moi determinado que o obispo obligoulle, como outros moitos curas en este país, non a todos, porque algúns que eran de dereitas non tiveron ningún problema, pero os que sí tiñan unhas ideas progresistas e de esquerdas, o obispo chegou un momento que lles obligou a elexir entre seguir como curas ou abandonar esta participación ciudadana, esta participación política. E eu penso que Moncho era unha persona atormentada, porque el mismo, a súa vida é unha vida extraña. Un licenciado en Dereito, de unha familia moi boa, moi pudiente, moi ben situada na cidade da Coruña, sin problemas económicos, e máis que sin problemas económicos, situado socialmente. Cando lle dixo ao meu pai eso, que quería marchar para o seminario, pois claro, o meu pai quedou sorprendido. Hombre, despois, claro, contento, porque os meus pais eran católicos, apostólicos, romanos e practicantes. A miña nai pensando, sabes o que pensaba? O frío que iba a pasar en aquel seminario, cheo de pedra, decía. Cando o íbamos a ver a Santiago, ao seminario, a porta do seminario, de sotana. Porque en aqueles tempos, non sabes, tiñan que ir de sotana. Que eso tamén penso que foi unha das cousas que non lle gustaba e que tamén se rebelou contra eso, o levar a sotana, porque xa sabes o que di de que van disfrazados os que levan a sotana, porque o demais todo se deba por dentro, non fai falta levar uniforme. Bueno, pois eu conocino en Santiago, cando tanto el como eu entramos a estudiar no seminario para curas. Pois ao acabar os 2 anos de estudios de filosofía que hai que facer antes da carreira de teología, pois estábase realizando en Roma o Concilio Ecuménico Vaticano II, onde estaban, polo tanto, os teólogos da Iglesia, os filósofos da Iglesia, o episcopado universal. Era, pois, un acontecimiento único, quizá na vida. Decidimos ir ali á Universidade de Roma a facer os estudios teolóxicos. O meu pai quería, non sabes, que foran estudios superiores, e claro, sempre lle decía, home, si, está moi ben o seminario de Santiago, pero penso que a teoloxía, por exemplo, a podes estudiar moito mellor na Universidade Pontificia de Roma. E, bueno, pois si, convenció e marchou con o seu querido amigo Vicente, marcharon para Roma. Facían excursións, non sabes, por toda Italia, por Asís, por Niza, por todos esos... Sempre a dedo, sempre facían na autostop, non tiñan cartos, e claro, tiñan que facer a dedo. E ali tamén foi onde el di que, máis dunha vez, dixo que ali descubrira tamén el o seu sentido galego. Parece que lonxe da terriña, non? Pois síntese a famosa morriña que dimos que temos os galegos, non? Un ano na Universidade Pontificia de Roma e despois outra vez para o Seminario de Santiago, e aí é cando xa non pode máis, di que esa educación que non é para un crego, e entonces cando escribe o manifiesto ese famoso, no, que iba dirixido ao director do seminario, que non estaba conforme con a educación que estaban recibiendo. Entonces, claro, o director dixo, bueno, e ti quen eres para falar así? Ala, a rúa, vai. Entonces estuvo un ano fora. Si, fuimos a facer primeiro un curso de arqueoloxía e Biblia ao país de Xesús, a Israel, e despois fomos tamén a Turquía, fomos facer a ruta do apóstolo San Pablo, as famosas cartas aos Corintios, aos Tesalonicenses, aos Gálatas. E despois, cando cambiaron o director do seminario, foi a volta del outra vez para o seminario, para se arrematar. Sí, porque él, a pesar, él desde logo tiña vocación, porque mira que tuvo reveses, A Moncho o destinaron para Sésamo, a él foi unha maravilla, porque
aunque estaba na onda de aquel movimento de curas obreiros, de loita en contra da dictadura, Moncho realmente que era un ruralista. Lle iba a cuestión rural, non? Porque realmente ibas unha persoa tremendamente comprometida ca terra, unha persoa que entendía como nadie os labregos e unha persoa que levaba a cabo unha loita, creo que histórica, en Galicia, sobre todo no sector moi desfavorecido como é o sector dos labregos, co que ele se sentía especialmente identificado. E ademais Moncho xa andaba moi na onda da teoloxía da liberación de Latinoamérica, e para Sésamo se foi Moncho. Entón, pois, nas barrenadas estas que tes cando estás estudiando de un pouco anarcopersonalistas, cristiáns, de loita antifascista, pois a mí se me ocurriu plantexalo de montar unha comuna que era unha comunidade cristiana además, moi aberta, moi de loita política tamén, pero fundamentalmente comunidade cristiana además. Pois naquela época cun tipo de homilías que eran completamente transgresoras, unha forma de facer a misa que era tamén completamente transgresora. Por exemplo, el non confesaba, non? Pedía que pensásemos nun minuto se había algo na nosa vida que no noso comportamento co que non estivésemos de acordo e xa estaba, non? E unha frase desa época, pois, por exemplo, a paz non é orde, senón xustiza. Despois tínhamos esa característica que suele ter tiña este tipo de movimento que era moi aberta, moi colaboradora con todo o que fora antifascista. Entonces por ali, pois, os grupos organizados realmente, como no Partido Comunista, a Unión do Pobo Galego, o Movimento Comunista, pois pasaban moito por ali, porque éramos xente aberta e teñan un sitio bo para facer reunións, para deixar a súa propaganda. Eu recordo que pola casa de Moncho pasaron pois a maioría dos líderes políticos daquela época. Moitísimas veces serviu aquela casa para poder facer as reunións clandestinas, obviamente. Todos os partidos antifascistas, marxistas, andaban moito a carón da Igrexa, porque era unha maneira de garantizar que non lle iban a meter un paquete por reunión ilegal, por propaganda ilegal, porque de alguna maneira o franquismo, sobre todo o fascismo nas súas bases, o que era a Guardia Civil, a Policía Armada, a Policía Político-Social, tiña un certo respeto polo espacio eclesial. De feito, se facían asambleas nas iglesias porque era unha maneira de protexerse, aunque despois te collían ao salir, te metían unha multa e ibas para a comisaría e a cárcel, pero bueno. Por ali pasou xente desde o MC, desde o RT, de UPG, etcétera, etcétera. É dicir, de toda a esquerda, e digo esquerda porque en aquela época era o único que existía, e os únicos que se movilizaban e os únicos que se reunían, posto que a dereita non era necesario, que xa estaba no poder. Dali salían moitísimos panfletos que despois inundaban as calles do noso país. Moncho prestou sempre se prestou a colaborar con toda esta xente porque creía que era unha obligación súa o prestar apoio para que a xente pudera debatir, falar e discutir, sin outra cousa. Que un cura non cobrase, renunciase ao seu salario, non cobrase as misas, traballase ca xente no campo, nas toradas, e logo convertese a igrexa e a casa do cura, non? A casa reitoral, nun centro de reunión, que fixese teatro na igrexa, que axudase a xente por todas as vías posíveis, pois naturalmente, tendo en conta como é a igrexa neste país, era algo completamente revolucionario, non? Eu tiña moitísima admiración por el, a min descubriume completamente este país, provocoume moitos conflitos, porque eu naquele momento estaba estudando nada menos que nun colexio de monxas, non me converteu ao cristianismo de base ni nada similar, senón que máis ben foi un paso case directo ao ateísmo, a pesar de que Moncho realmente cría, non? E eu realmente era o único cura, a única persoa así vinculada á igrexa que salvaría completamente. Os guardias civiles, cando viron, dixeron: pero don Ramón, que fai? E entonces, claro, Moncho decía: non vos preocupedes, non teñades medo de que non vos vai pasar nada porque nadie me viu que foi unha reunión clandestina. Entón, claro, os pobres guardias civiles estaban acojonados. Entonces decía: pasade pa dentro e así tomades unha copa con nós, que aí fai moito frío. E claro, os guardias civiles decían: pero bueno, como vamos a tomar unha copa co enemigo, de alguna forma, non?
E ademais non podemos porque como nos veña oficial, a ver que vai pasar. Dice, mira, non hai problema, aí hai un sitio, e vos digo onde está, dende o que visilades si ven alguén. Entón, un vai para dentro, está descansando, tomamos unha copa, tomamos un café e outro visila e vos ides turnando. E efectivamente, así o facía. Esta mesma xente coa que estaba a falar, pois era unha xente que o millor a semana anterior, en algunha das loitas que tuvera, o mallar a paus, ou que o millor ao cabo dunha semana despois tamén o iba a mallar a paus por unha manifestación. Cando foi eso que foi con o bispo, sí, en Santiago, era un cura activista e os curas activistas estaban mal vistos e non podía ser. Entonces, claro, le chamou a atención, e entonces el se conoce que se cabreou, e dixe, diría o mellor que el facía o que tiña que facer, e nada máis, pegou o puñetazo na mesa, la vai a mesa, la vai todo. El levantou e marchou. E entón Vicente sempre lle decía, pero ti quen eres? Ti que te crees? Porque xa sabes que Vicente era como Pinocho. Era a conciencia, sempre lo decía él, mi conciencia es Vicente Cerdeiriña, la conciencia de Pinocho. Entonces, claro, Vicente, pues claro, ti quen eres a ver para ponerte así diante de un superior? Sempre le chamaba a atención. Eso é. E a ver, alguna vez ten dito el tamén, si, que eu era seu Pepito Grillo. Teno dito el alguna vez tamén, si. E entonces sempre convén un amigo ou un irmán al lado que poida mirar tamén se cadra o que ti non ves, para decirxo con corazón, e que despois pode sobrar en consecuencia tamén. Ojalá moitas persoas puidéramos ter, moitas non todas, é unha persona así a nosa beira, que nos axudara en ese sentido. Unha vez que lle entraron na casa e que o atracaron, el chegou un pouco máis tarde e entón este home, o que estaba roubando, verse sorprendido, deulle unha paliza, de tal forma que Moncho quedou sin sentido durante un rato. Cando despertou, o Moncho púsose a falar con el como se non houbera ocorrido nada, sentáronse, invitouno a tomar pois, bueno, un pouco de aguardente e así estuveron toda a noite de cháchara, de tal xeito que o pobre do home que entrou a atracar, cando xa se foi da casa, casi iba chorando, porque pedíndolle perdón por haber entrado a roubar aquel pobre home que, aparte de que non ter nada na casa, nada máis que ter libros, se portara tan ben con el. É evidente que lle gustaba beber, tampouco hai que decir, hombre, que viña borracho ao concello, non? É dicir, el normalmente despois de pola tarde e tal, pois lle gustaba alternar, lle gustaba tomar as súas taciñas e as súas copas de aguardente, non? Veus algunha ocasión, en unha celebración dos carnavales en que os dous, pois a verdade é que collimos unha gorda, pois non lle vi nunca en estado ebrio, non? Lle gustaba moito a festa, iba a festa de San Cosme, ali en Sésamo, iba, lle gustaba moito tamén a noite, lle gustaba moito as tapitas, os viños, e todo, normal, home, tamén. Non iba a levar unha vida de ermitaño, non? Sí, que facía moita vida social e era moi carallán, é verdade. Sí, tampouco sei dicer moitísimo máis. Iso sí que ten que ver moito ca súa doenza e ca súa morte, pola vida que levaba, porque non se cuidaba nada, bebía moito, fumaba celtas, e levaba moitísimo tempo cunhas dores de estómago insoportáveis, pero das que pasaba amplísimamente, as que non lle fixo caso até que non tivera un remedio, non? Actualmente é unha persoa, creo que injustamente esquecida dentro do nacionalismo e esquecida a nivel popular, non? O coido que había que darlle máis relevancia porque foi unha persoa clave dentro do bloque, nun sector realmente importante como o do campo, e tamén como a nivel global, foi unha persoa moi significada dentro do bloque e foi unha persoa que sempre deu todo por o bloque, non? E por o nacionalismo, e por lo tanto eu coido que en este momento eso sí que boto en falta, que tiña que ser unha persoa que tivera unha colaboración en este momento máis grande da que ten, por lo menos non queremos esperar tan esquecida ou tan nun segundo plano, senón que había que darlle realmente a relevancia que tuvo e que vai ter no futuro, porque queirase que non, ele é unha persoa histórica dentro do nacionalismo, dentro das loitas no campo galego, é unha persoa que vai pasar realmente a historia en anos futuros, iso é indudable, non? Unha palabra que lle enxía moito a boca era: eu son un bloqueiro.
E presumía diso e presumiu até o derradeiro momento, non? E os topes foron postos polos que tiñan o poder naquel momento, polas autoridades, logo moi en particular polas autoridades eclesiásticas. E non sei cal sería a opinión de Moncho a respecto así do que é o Bloque actualmente, non? O traballo político se vai convertendo nunha profesión, en non concederlle realmente voz ás persoas afectadas polo problema, porque sempre se delega o problema en alguén que se supón que ten poder como para moverse en altas instancias, non? E a Moncho non actuaba en absoluto desa maneira. A Iglesia Católica e o BNP non se diferenciaban moito desde o punto de vista do funcionamento, a estruturación, xerarquizado, ven a directriz de arriba e ti de abaixo tes que poñela en práctica e punto, non poñas en cuestión nunca nada, porque se após seres colaborador del réximen, o sea, chamémoslle de outra maneira al pecado, pero hai pecado tamén, chamémoslle de outra maneira a la disciplina, pero hai disciplina tamén, o sea que non cambia moito vitalmente. Nesa época non solamente o Bloque, todos os partidos estruturados tuveron un soporte moi importante nos cregos, non? E era utilizar, como un clines, de usar e tirar. Eso é así, hai que decirlo e non hai máis historias. Para calquer grupo político ou sindical, en aqueles tempos, era moi apetitoso poñer como bandeira un cura, que defendía, se non todas, parte das teorías deles, porque eso tamén arrastraba moita xente. Entón, en ese sentido, sabemos, e ele o sabía, que foi utilizado tamén por moitas persoas e por varios grupos. Pero ele deixábase utilizar porque ele creía que aquilo era de xusticia e era de evangelio. Máis que deixar a Moncho, que iso, claro, casi por unha vía natural, pois vai colocándose a xente no seu sitio, que ten en conta que nós éramos rapaces de 20 anos. Entón, un que fai as oposicións e se vai para Cádiz, outros que se van para a Coruña. Eu que milito xa no Partido Comunista de España Internacional, no Partido do Traballo, xa me libero a tempo completo para a loita política e me marcho de Sésamo. E claro, é un montón de circunstancias que fan que o de Sésamo desaparecera. Non é que Moncho deixara o de Sésamo. E esa xente que loitou con el, pois, pasaron os anos por enriba. Donde están a xuventude do maio do 98, do 68 de París? Que son algúns abuelos xa. Claro, os anos vanos cambiando a todos. E as canas, non? Vanos a pousar a todos. Bueno, solo dúas cousas, unha cousa. Primeiro, como xa se dixo pola mañán, dar as gracias a todos os compañeiros. E hai que meterse unha cousa na cabeza que xa temos todos metidos. E que se dixo precisamente cando estábamos no pecho. Cando tiraron a casa, se dixo, tiraron unha casa, pero se van a levantar 4 casas. E isto non cabe duda que se vai a levar adiante. E nada máis. Por decir ahora tamén é que todos o levamos no corazón e viva Galicia, vive popular. Tenho que decir unha cousa, que os lobos españois, sean de centro, sean de dereita ou sean os que se chaman de izquierda, andan nesta tempada por Galicia, porque hai eleccións. Entón, cando veñen o momento das eleccións, eles, dende Madrid e dende Ourense tamén, se lembran dese curtuncho que queda ao leste do Estado, fan as maletas, enchen as maletas de promesas, e se dedican a percorrer toda a nosa terra, facendo queimadas ou comendo marisco. Raposos capitalistas que non deixan un torrón sementan todo de lixo por calla de polución
encher a Galicia de industrias contaminantes.